Alba Utada López é enfermeira eventual do Sergas. Titulouse en Enfermería na USC no 2016 e dende entón presta servicio no CHUS. Leva traballando estes anos nas diferentes unidades de cuidados críticos do complexo. UCI, reanimación, UPRA, coronarias e dende o último ano adíptase ao cuidado de pacientes COVID. Gusta a divulgación e a docencia e leva unha conta docente en Instagram. Traballando na Universidade de Cuidados Críticos Intensivos, estamos convencidos de que ten asistido a diversos momentos críticos. De que xeito diferente o traballo de UCI coa COVID-19? Fundamentalmente polo tipo de pacientes. Falamos de pacientes infectados con unha carga viral moi elevada e con unha capacidade infectiva moi alta. Entonces, estes pacientes perden a súa familia, perden o contacto co exterior e durante bastante tempo, especialmente os que van así un pouquiño máis lentos, que tardan uns meses na UCI, esos pacientes deixan de ter familia, porque non poden comunicarse con ela, porque, bueno, non poden vir, obviamente, porque igual a familia está contaxiada, ou aínda que non este, non podemos poñer en risco a familia se non está contaxiada. Entón, para nós, a diferencia fundamental, ademais do tipo de patoloxía que foi nova, que tuvemos que empezar a investigar sobre ela, a problemática máis importante que atopamos, que non tiñamos con outros pacientes, era esa soledade que tiñan, o medo de preocuparse por como estarán na casa sen saber nada, ese tipo de problemiñas os que nos atopamos. Como recorda cando chegaron os primeiros casos e faleceron as primeiras persoas ao seu hospital? Con moito medo. Se hai unha palabra, medo. Recordo a finales de maio, principios de abril, chegou o exército ao hospital. Foi unha imagen moi desoladora porque non tiñamos a nadie, non había nin pacientes, nin acompañantes, o hospital estaba desértico. E tiñamos varias patrullas, varias brigadas de militares paseando polo hall do hospital, polas entradas principales, controlando que todo fora ben. E para nós esa imagen dounos moito medo, de decir, pasa algo importante, está pasando algo importante, porque temos aquí o exército, isto nunca tal se viu, e despois, cando empezaron a chegar, pois claro, tiñamos moito medo, non había tantos EPIs como agora, non tiñamos nin idea de que estábamos a tratar, nin de como iban a responder, non tiñamos idea de nada, entonces foi moi difícil para nós, con moitísimo medo polo descoñecemento da enfermedade. Aparte dese medo de cando traron os militares ao hospital, hubo alguna experiencia que lle produciera alegría na UCI? A de primeiras non, porque tiñamos moito medo, pero sí que a experiencia global que sacamos agora deste último ano foi que, a pesar de todo o malo, nas adversidades é cando se une o equipo. Entonces, fixemos moita amizade cos nosos compañeiros, porque pasamos moitísimas horas, non podíamos salir do complexo, entonces, bueno, fixemos moita piña cos compañeiros, atopamos gente increíble, e entonces, bueno, pois sacamos en positivo eso, o traballo en equipo, o bo equipo que fixemos entre todas as categorías, que antes sí que estaban un pouquiño máis separadiñas, en cambio agora pois somos todos un, e eso sí que é unha experiencia positiva que nos levamos todos. Cando unha persona chega contagiada, que equipamento empregan para protexerse contra virus e como é o procedimento de entrada no hospital? Se falamos dunha persona que está xa contaxiada, que xa se sabe que é positivo, as vías de entrada poden ser diferentes. A persona pode entrar por urxencias, ou pode ben estar na planta por unha hospitalización calquera de outra cousiña e, sin embargo, dar positivo na planta. Entón, en ambos casos, o procedimento ven sendo o mismo. Urgencias faría, ten dous circuitos, ten un circuito limpo e un circuito sucio, entón, todo aquel que sexa positivo confirmado vai ir para o circuito sucio, que lle chaman así. E todas as sospeitas tamén van para o circuito sucio. Ali fanselle as probas pertinentes, unha PCR, seroloxías, o que faga falta, e despois clasifícanse. Se a persona está en condiciones de salud para marchar a súa casa e facer televigilancia, xa marcha para a súa casa. Se non, pois queda ingresado na planta, que lle chamamos planta COVID, que aquí no CHUS empezou na planta 5º B, na de Medicina Interna, e despois, conforme foron aumentando os casos, fomos baixando de plantas e enchendo plantas de hospitalización convencional como COVID. E finalmente, se o paciente, tanto de urxencias como de planta, necesita, empeora tanto que a súa vida corre perigro, xa nos baixan a nós a UCI, que estamos na planta -1, e xa nos baixan a nós.
E o EPI para todos é máis ou menos igual. Foron cambiando os EPIs conforme avanzou a pandemia, foron de menos a máis, afortunadamente, e tamén según se iban salindo as novas guías, as novas recomendacións, fomos adaptando o EPI a esas recomendacións. Entón, bueno, trouxen un EPI, despois por si queredes velo, queredes probalo, así que xa despois podedes velo vos como é o EPI que usamos na UCI. Vale. Dentro da planta COVID do Chus, hai distintas salas para os pacientes que están máis graves ou algúns son asintomáticos? Non, se son asintomáticos ou están ben, non están na planta, xa están na súa casa con un sistema que chaman telea, que, bueno, danlle uns aparatos, mídense a saturación, a temperatura, introdúcenos nun aplicativo e mándase directamente a un servicio que, bueno, a un centro coordinador. Senón tamén, se son persoas maiores que teñen certas limitacións tecnolóxicas, si que nese caso falase con eles por teléfono. Entonces, na planta só está xente que si que necesita oxixenoterapia, que necesita atención específica, e dentro da planta non segregan por gravidade, porque o COVID, o malo que ten é que agora podes estar ben en 10 minutos estar nunha UCI, non dá aviso, de repente empeoras tan rápido que necesitas ou baixar a UCI ou ingresar. Entón non segregan por gravidade. Cando non había EPIs, que medidas tomaron para atender os pacientes COVID e como foi esa situación para o persoal e para os pacientes? Pois mira, ao principio de todo, os 2 primeiros meses, non sabíamos realmente a necesidade de protección, pensábamos que era unha enfermedade únicamente respiratoria, que só se contaxiaba pola vía respiratoria, entonces usábamos mascarillas e fomos empezando a adaptar o EPI. Empezamos primeiro con batas, temos unhas batas desbotables que son moi lixeiras, que eso non protexe, empezamos con esas, despois pasamos a unhas batas que utilizamos para lavar, que son unhas batas desbotables un pouquiño máis plasticosas, non tiñamos casi gorros, poñíamos bolsas na cabeza, como tiñamos moito medo en un principio, agora xa sabemos que a transmisión non é tan así, ao principio de todo tiñamos tanto medo que poñíamos bolsas de basura hasta as rodillas para evitar que se nos manchara o pixama e contaxiarnos, puñamos de todo, poñamos triples guantes, triples mascarillas, agora, sin embargo, xa vamos adaptando un pouquiño máis o que sabemos. Cal ten sido ata agora o peor momento da pandemia no hospital no que traballe e por qué? Temos 2 momentos críticos. O primeiro foi os primeiros ingresos que tuvemos, porque, bueno, non sabíamos nada, non tiñamos nin idea a que nos enfrentábamos, entonces era un pouquiño ese medo de que estamos facendo, a que temos que atender, como vai estar o paciente. Sabíamos que os pacientes por outros países empeoraban moi rápido, eran pacientes que falecían moitísimo, entonces tiñamos moito medo, pero quizá ese medo non era tanto como que tuvemos agora na terceira onda, porque na terceira onda Galicia sempre estuvo un pouquiño por debaixo de outras comunidades en canto a incidencia, sin embargo na terceira onda nós tuvemos un pico bastante importante. Nós temos unha unidade que é a UCI COVID, que ten 15 camas. Despois temos a unidade de reanimación con 18 camas. Durante a primeira onda chegamos un momentiño no que estuvemos aí xustos as 2 unidades cheas, pero creo que había unha cama por medio, non tuvemos exactamente os 15 e os 18. Sen embargo, na terceira onda tuvemos 15, 18 e tuvemos que habilitar unha segunda UCI con 15 camas máis. Tuvemos en total 48 pacientes COVID positivos. Nese momento tedes que poñeros na situación de decir, se hai un paciente máis que necesita UCI, que facemos? Porque non temos onde metelo, non hai máis espacio. Entonces, a correr, preparáronse os quirófanos por se acaso facían falta. Entonces, foi unha experiencia bastante chamativa de ver a xente correr levando o material dun lado para outro, porque unha UCI é unha unidade con moitísimo aparato. Temos moitísimos aparatos, moitísimos cables, maquinaria moi específica que non podemos montar aquí unha UCI ahora mismo, necesitaríamos traer moitísimas cousas, moitísima medicación. Entonces, o chegar de turno e ver como a xente estaba xa correndo con cousas para ir montando como un hospital de campaña e saber que igual non chegábamos a poder ofertar camas a todos os pacientes que necesitaban, para nós foi moi duro. E, bueno, tampouco había personal, estábamos nun momento no que non había personal disponible para contratar,
co cual chegamos a duplicar turnos, houve xente que fixo moitas horas seguidas, encadenou moitos días sen descansar, moito cansancio para poder cubrir a necesidade esta que foi así moi de golpe. Podemos entender que as persoas maiores non están tan afeitas ao uso das novas tecnoloxías. Dende o colectivo de enfermeiros e enfermeiras, cales son as súas estrategias para informar e tratar a población de maior idade? Bueno, sorprenderíaste se te digo que non é tan así. Nós aprendimos eso. Hai moita xente maior que sí que conoce as tecnoloxías, que nós pensábamos que non. O uso do Telea, a verdad que foi sorprendente porque moita xente sí que non cumplía o perfil, xente maior, pero como ahora non tes outra que ter, se queres ter móvil tes que ter un smartphone. Entonces, para nós, o programa que se usa no Telea é moi sinxelo. Eu non o conozco personalmente, só sei así algunhas cousiñas, pero é moi sinxelo. Entonces, con tal de que no centro de saúde peguen unha chamada á persona e lle expliquen, mira, tes que meter aquí, moitos xa o saben facer. E senón, a outra vía, pois era basicamente medios de comunicación convencionais para dar información, televisión, que hoxe en día todo o mundo ten televisión na casa, entonces incluso a veces o problema é que se informou demais a esa xente, entonces creouse moito medo, moitos bulos, entonces a xente chegoulle a información, a veces non chegou ben, pero chegou. E despois a nós nos sorprendeu un montón a cantidade de xente que sabía facer videochamadas, porque nós empezamos unha especie de programa interno de facer videochamadas cos pacientes e ca familia, para que puderan, polo menos, falarse un pouquichiño. Sí que nos sorprendeu porque xente bastante maior facendo as súas videochamadas por WhatsApp, falando con eles, e moi ben, a experiencia foi bastante positiva. Cales son as preguntas e temores máis frecuentes que lle manifestan as persoas enfermas de COVID? A pregunta máis frecuente que nos fan, dice, se van morrer. Se van morrer e se lles van pasar o mismo, porque a nosa UCI en concreto, na unidade de reanimación non é así, pero na nosa UCI é unha unidade aberta. Son 15 camas abertas nas que non hai separación física entre os pacientes. Entonces, ti como paciente dunha cama estás vendo, estás escoitando, estás sentindo todo o que siente o paciente do lado. Entonces, son pacientes que, por desgracia, falecen, enferman moi rápido, dan moitos sustos, vennos correr. Entón, ti como paciente, aínda que estés máis ou menos ben dentro da gravidade, se ti ves que a enfermeira túa, máis a do lado, máis os médicos empezan a correr e o paciente que tes ao lado acaba falecendo, o primeiro que pensas é se a ti tamén te pode pasar o mismo. Entonces, é a pregunta máis común, a de vou morrer, cando lles comentamos de que vamos a ter que dormilos para poñerlles un tubo na boca, para respirar. Cando é así, xa nos preguntan, bueno, despertarei? Claro, nos decimos que sí, pero a veces non despertan. Entón, non queremos mentir, pero tampouco vamos a decirlles a todos, igual non despertas porque entonces xa se durmen co medo. E despois tamén nos preguntan moito polas familias, porque como saben que nos os chamamos para darlles a información, sempre preguntan, que tal a miña muller, que tal meu pai, que tal meu tío, meus fillos, porque moitas veces sí que o contagio prodúcese en toda a familia. Entón, eles non sempre saben como está a súa familia, porque eles a veces ingresan e cando eles ingresan a familia aínda non deu positivo ou calquer cousa. Chegamos a ter, así de forma curiosa, a unha nai e un fillo na UCI, separados dun lado a outro, e claro, non sabían que estaban aí un e outro. Finalmente, cando despertaron, cando podemos quitarlles o tubo, o que nos chamamos extubar, contámoslle a nai que tiña tamén aí o fillo, que estaba ben, e bueno, puderonse ver, pero sí que foi curioso porque tiñamos as dúas persoas da mesma familia e non nos sabían, porque un baixou antes e pensou que estaba na planta. Entonces, esas cousiñas sí que son o que máis nos preguntan. A campaña de vacinación está a ter algúns problemas, entre outras cousas por a polémica que están a xerar as vacinas como a de AstraZeneca. Como afronta o seu colectivo esta situación? Pois mira, o máis importante que temos que facer como sanitarios é informar a población. E informar
e pedirlle a xente que sea crítica, que sea científica e que non den unha opinión sin contrastar, que non se queden ca idea que sale nun medio de comunicación ou que salen, por exemplo, o influencer de turno en Instagram. Non. Se vos chega unha información, contrastade, sempre contrastade a información, buscade un pouco máis, non vos quededes co que os digan. Ainda sodes moi novos, entonces ainda entendo que non entenderedes de números de epidemioloxía. Sin embargo, os números están aí. Son vacinas seguras, son vacinas que teñen efectos secundarios, pero como calquera outra vacina. Ademais, se falamos en términos de investigación, o risco atribuíble tampouco está de todo probado. Hoxe en día, calquer cousa que tomemos, calquer medicamento que tomemos vai ter riscos, sempre. Entón, as vacunas non son máis que eso. Eu estou vacinada xa dende hai 2 meses, miña familia está toda en proceso de vacinación. Se realmente as vacinas supoñeran un peligro ou foran nocivas ou calquer cousa, eu non me hubiera vacunado, nin instaría a miña familia que se vacunase. Co cal, eu son consecuente, eu me informei pola miña conta como enfermeira e sempre digo o mismo, a vacinación é segura, é peor coller o coronavirus, moitísimo peor. Entón, é o que temos que transmitir. Non podemos obrigar a nadie a vacunarse, eso por descontado, cada un ten que ser consecuente co que fai. Pero sí que como enfermeira de críticos a min gústame enseñar a realidade do coronavirus, porque apóstovos a que calquer persona que diga que non se quere vacunar, metémolo un día na UCI e sale de aí pidiendo 6 vacunas, con tal de non collelo. Entonces, temos que intentar que a población sempre se informe, pero se informe ben. A vacuna de AstraZeneca ha generado unos 200 trombos por ahí, pero también han vacunado a millones de personas. ¿Usted cree que se debería seguir poniendo a gente de 40, 30 años o seguir como están facendo ahora sobre a gente de 65 ou 70? A ver, eso mellor que eu, podenxo decir as persoas que se dedican a eso, que teñen máis datos. Sin embargo, en Reino Unido, máis ou menos, houbo 30 casos en 18 millóns de vacunados. Eso prácticamente, se falamos de incidencia, que é o término correcto, a incidencia dos trombos é prácticamente igual que a población que non se vacunou, co cal pode ser un factor de confusión, pode ser simplemente casualidade. A EMA meteuno como efecto secundario, pero de moi pouca produción. Entón, pódese considerar un efecto secundario da vacina? Pódese, pero se vades a calquer prospecto podedes ver os efectos secundarios que van clasificados por orden de producción e hai uns que son moi pouco frecuentes. Neste caso, os trombos de AstraZeneca son moi pouco frecuentes. Por curiosidade direivos que a todos os pacientes COVID que temos na UCI poñémoslle heparina, dependendo de un pouquiño da patoloxía, pero en casi todos poñemos heparina a dosis moi altas para favorecer que a sangre non faga coágulos, porque a COVID o problema que ten é que fai coágulos. Entón, non te queres vacinar porque algunhas persoas fixeron coágulos, estás te expoñendo a contaxiarte con unha enfermidade que fai moitísimos coágulos. Entón non ten moito sentido. Fixéronse así por precaución, porque é unha vacina nova, non sabemos moi ben todos os efectos que hai, entón por precaución, pero sigue sendo segura. Hai moitos máis fármacos, seguro que oichedes falar deles, os anticonceptivos orais. Os anticonceptivos orais son fármacos seguros que se deben tomar cando se deben tomar e, sin embargo, teñen riesgos de trombos e non se retiran do mercado. Por que? Porque o risco-beneficio, que é o que nos interesa, é moito máis elevado. Entón, que as vacinas ten que ser o mismo. Temos que ser igual de críticos con unha cousa que con outra. Nestes momentos da pandemia, cal é o maior temor dos sanitarios que traballan na unidade de cuidados intensivos? Que nos veña unha cuarta onda igual que a terceira. Que non sexamos capaces. Algúns, non todo o mundo, pero moitos de nós levamos un ano inteiro traballando con este tipo de pacientes. Son pacientes que a nivel físico, a nivel mental, a nivel psicolóxico, queiman moito. É unha patoloxía que afecta moito non só a quen a padece, senón o seu entorno. Os sanitarios, é certo que, entre outros grupos poblacionales, estamos moi cansados, estamos queimados.
Xa levamos moito tempo facendo fronte a esta enfermedade e vemos que realmente que non para. Vemos que hai moita xente que sigue sin cumplir a normativa, que non lle ten medo, e o problema é que esa xente non acaba nunha UCI, porque esa xente non sabemos por qué, pero non acaba o seu pai, a súa abuela, acaba xente do seu círculo, entonces acaban pagando xustos por pecadores. E o noso medo é ese, que teñamos outra vez unha cuarta onda desa magnitud, e que non podamos asumila porque non demos a máis. Todos estamos moi cansados por a culpa da COVID, o que chamamos fatiga pandémica, e isto leva a que a xente salte certas restriccións, como a uso das mascarillas ou a distancia social. Que opinan ustedes sobre isto? É certo que estamos cansados, pero estamos todos. Non nos queda moito. Se cumplimos todos co uso das vacinas e cumplimos a normativa, seguro que isto acabará moito antes do que podamos desexar. O problema é que a xente habría que ver hasta que punto está cansada e non cumple, ou é que xa directamente dalle igual. Galicia, afortunadamente, dentro do malo, casi non nos tocou o coronavirus. Non sei, vou facer unha pregunta. Tuvechedes algún familiar directo contaxiado, vos? Non. En Madrid ou en outras comunidades casi todo o mundo tuvo alguén ingresado polo COVID. Entón, estades máis concienciado. Nós, como non tuvemos a nadie na familia, ou se non estades traballando co COVID directamente, vadelo ver moi lonxe. Entón, pois é máis fácil relaxarse. Cando, en cambio, tedes unha abuela, por exemplo, na planta, que non sabedes se está viva ou se está morta, hai que ser moi sinceros, non sabedes como está, igual a xente, claro, tómase un pouquiño máis en serio as cousas, pero aquí, por desgracia, non nos tocou tan forte como en outras comunidades. Unha parte importante da saúde de sanitarios e pacientes é o aspecto psicolóxico. Como afrontar o día a día nunha situación na que a enfermidade e a morte están sempre presentes? Pois eso fainos moita mella, desgástanos moito a nivel mental. Sí que é cierto que se nos oídes falar entre nós, cada vez veredes que estamos máis irritables, máis sensibles, máis cansos de todo. Ao principio da pandemia parecíamos héroes, de que chegábamos ao hospital co pecho ben enchido, dicindo que se quitase o que fixera falta, que aquí íbamos a salvar a todo o mundo. E non foi así, fomos aprendendo de que había moitas veces que non podíamos facer máis, que nós éramos a familia de moitos pacientes que levaban igual 2 ou 3 meses ingresados con nós. Ti eras o único que tiña, conocíannos a todos, aínda que levábamos todo o EPI, xa te conocían xa solo polos ollos, pola voz. Éramos a familia desa xente. Eles nos conocían a nós, conocían toda a nosa vida e nós a deles. Conocíamos a súa familia, os seus animales, conocíamos todo e de repente, pois, fallecen. Entón, esas cosas a nós marcannos moito. Mentiríache se che digo que hai unha forma de levar eso, porque cada un leva esa dor dunha forma diferente. Sí que empeza a pasarnos factura. Pásanos factura a nivel profesional, a nivel personal, e non é unha opinión aislada, pásanos a todos. A verdade que sí que son cousas que comentamos, e hai xente incluso que tuvo que coller baixas, porque non aguantaba máis esa presión, estaba lle afectando a nivel personal. E sí que é certo que ao principio, pois, dábanos medo, pero ahora xa é máis un cansancio mental, é o que di iso da fatiga pandémica. Teñen algún apoio psicolóxico nos hospitais, tanto para os traballadores como para os pacientes nestes momentos tan críticos? A xerencia e o Departamento de Psiquiatría e Psicoloxía do Hospital habilitaron uns números para, en ese caso, que o necesitase, pudera chamar aí e concertar unha cita. Entón, nese sentido, sí que, dende os departamentos pertinentes, como Psicoloxía e Psiquiatría, sí que, nese sentido, teñen unha línea para atendernos os profesionais e, botarnos unha man nestes temas. Entón, sí que hai. Se pudera pedirlle algo aos responsables da sanidade galega que mellorar a atención dos pacientes infectados pola COVID, que lle solicitaría e por qué? Pois fundamentalmente a prevención, é dicir, que aplicasen medidas. Vou aclarar, eu falo desde o meu punto de vista, obviamente, pois, haberá que atopar un
un equilibrio intermedio, pero a sensación que temos nós tamén desde o desconocimiento, porque nós non somos economistas nin nada deso, só somos sanitarios. Para nós deu-nos a sensación de que primou máis a economía da comunidade que a saúde. Entón, bueno, pois abrir bares e todo está ben. O que pasa é que habría que controlar moito máis, eu siento que teña que ser así, pero habría que controlar moito máis o cumprimento e ser máis duros cos negocios, ca hostelería, con quen sea que non cumpla. E pediríades un pouco máis deso, de responsabilidade. E despois o que lles pediría fundamentalmente é que non se esquezan que a COVID non afecta a materiales, non afecta a mesas, non afecta a edificios, afecta a persoas. E son persoas que en un alto porcentaxe morren, que deixan unha familia, ou que, aínda que non morran, quedan con secuelas bastante graves de por vida. E son familias que se quedan rotas, son familias que se quedan pois desfeitas. Entón, que non se esquezan nunca que traballan con persoas e que se hai que poñer cartos e despois facer contas para ver de onde sacamos eses cartos, que os poñan, que non escatimen en medicación, que non escatimen en recursos. Nós chegamos a ter moitas veces ruptura de stock ante a necesidade. Empezamos a usar máis material do debido, tamén por qué? Porque nós temos un almacén para unha UCI de 15 camas e chegamos a ser 2 UCIs de 15 camas. Entón, co mesmo material de 15 tuvemos que apañar 30. Entón, moitas veces quedamos escasos de material, tuvemos que chegar a decidir a quen poñerlle certas terapias e a quen non. Tuvemos que chegar a ese punto de, nós usamos moito unha máquina que se chama óxido nítrico, e as máquinas son as que son, non temos máis no hospital, e non se puderon conseguir máis. Entón, chegou un punto que tuvemos que decidir a quen ya quitábamos dos que ya tiñan para poñerllas a outros que a necesitaban máis. Entón, bueno, sempre é unha responsabilidade, iso é máis para os médicos que para nós, pero é unha responsabilidade moi grande. Entón, que non se esquezan deso, de que traballamos con persoas e non con muebles. Hai algunha experiencia especial que lle producía alegría durante a pandemia? Si, xa o preguntou o teu compañeiro antes, o tema da unión, de facer o equipo entre todos e de descubrir persoas que deron o 100, bueno, o 100 non, minto, o 200% en momentos moi difíciles. E xa para finalizar, que pensa que deberían facer en sanidade para enfrentarse en mellores condiciones a unha futura pandemia? É moi difícil, a verdad que a pregunta é unha boa pregunta, pero é unha pregunta moi difícil. Porque, claro, agora falamos o que chamamos capitán a posteriori. Agora falamos xa cando xa sabemos o que fixemos, pero ao principio parecíamos todos polos sin cabeza. Non sabíamos que facer. Foi todo moi improvisado, día a día, investigando cousas novas, probando ensayo-error, porque non tiñamos nada ao que agarrarnos. Entón, nunha nova pandemia, pois vámolo facer mal, seguro. Se nos ven agora pois outro coronavirus, pero que se chame calquera outra cousa, vámolo facer mal. Polo mismo, polo desconocimiento. Entón, é moi difícil saber que pauta seguir cando che ven algo totalmente novo. Co cual, pois, o importante é aprender dos errores e que sexamos todos honestos, que se hai que admitir que nos equivocamos nunha cousa e que vamos a probar outra estrategia completamente diferente, que o fagamos, que non digamos, non, é que a cousa cambiou, non, mira, empezamos facéndolo así porque creíamos que era o mellor, equivocámonos, vámonos a probar de outra forma, porque tamén, sendo honestos, é como se gana a confianza da xente, porque se a ti te din unha cousa e mañán te din outra, non vas confiar neles. En cambio, se te explican que fixeron a primeira porque non sabíamos, pero ahora sabemos que é mellor a segunda, ganan confianza. Entón, pois que aprendan dos errores. Bueno, trouxenvos un EPI completo, vale? Os EPIs, a colocación dos EPIs varía en función da unidade na que estés. Por exemplo, en reanimación colocan un pouquiño diferente, nos na UCI colocámoslo desta maneira, entón vouche enseñar como o colocamos na UCI do clínico. Tamén hai que ter en conta que nos pasamos con isto que vas ter posto ti, pasamos entre 7 e 10 horas seguidas, vale? Entón, ti xa tes unha mascarilla, xa tes un FP2. Vou te axustar ben isto. Vale.
Nós o primeiro que poríamos sería unha mascarilla FP2, bueno, o orden de colocalo é un pouco aleatorio, como ti queiras. É máis importante como sacalo, porque cando o sacas está contaminado, vale? Entón, para colocalo, porías primeiro a túa mascarilla, porías unha segunda mascarilla quirúrgica por encima para protexer a primeira, porque nós temos unha mascarilla FP2, FP3 solo por cada turno, o sea, 7 ou 10 horas. Non podemos estar cambiándola porque non hai tampouco moito stock. Ben, agora porías un primeiro gorro para protexerte. Porías as gafas de protección. Aí, teñen que apretar, Sí. Así. Ahora, porías un segundo gorro para protexer a tira que vai detrás, porque se ti lle das a espalda ao paciente, tose ou se desconecta o respirador, a ver, así. Porías unha segunda por encima, así. Ben, agora, porías unhas calzas nos pés. Nos zapatos. Non te me mates. Bueno, isto co uniforme, claro. Claro. Vale. Ahora porías a bata básica, non? Por diante. Por diante. Obviamente, como ves, necesitamos axuda para vestirnos. Un solo non o pode facer. Daste a volta. Isto queda ben axustadiño. Esta iría así, non temos tira de aquí, pero iría atada aí. Poñeríamos uns guantes que son estériles, pero non é porque teñan que ser estériles, senón é porque son... Mira, tens que meter a man así, no agujero. Ao revés, así. Busca por aí o pulgar. Es al revés. Bueno, dalle ti aí como te deixa, como te Me lo saco y lo vuelvo a poner. como te de xeito. Luego, pues... Onde tes o pulgar? Non? Aquí. Mira, e agora o que hai que facer é, ti por aquí poderías contaxiarte, bueno, contaxiarte non, poderías depositar virus e logo despois tes un riesgo, entonces poñemos por encima. Aí así, co cual ti agora non tes exposición nas mans. Poñemos un segundo par de guantes desbotables. Esto, ¿sí? Madre mía, es complicado ya. Aí. E outro. Pois sale, 7-10 horas así, vale? Hoxe vou de noite, se queres xa ves comigo, xa que estás vestido. No, a lo mejor voy a comer en casa. Tedes un boli. Escríbeme aquí. O que queiras. Pues mi nombre y mi nombre. É para que veas a dificultad de escribir con tanta capa. Viche? Pois así é como pasamos nosos turnos, sen poder ir a mexar, nin a comer, bueno, sí que temos uns descansos, pero non é cando ti quieras, temos que programalos en función para que a unidade non quede vacía, porque claro, viches o que tardaches en vestirte?
máis ou menos nos tardamos o mismo, porque moitas cosas facémolas solos, lo que pasa que necesitamos alguén que nos ate por detrás, que nos revise que está todo ben postiño. Entón, nos tardamos unha media de 10 minutos en vestirnos completos, co cual non podemos deixar nunca a unidade vacía, porque pasa calquer cousa, falamos dunha UCI, pasa calquer cousa, necesitamos que a xente este dentro. Entón, facemos salidas programadas solo cando a unidade está ben. Por exemplo, se o meu paciente non está ben, non podo salir. E claro, moitas veces non podes nin salir a facer un pis, nin a beber, nin a comer, nin nada, porque eso está contaxiado. Imagínate que isto todo fora coronavirus e que nós fóramos os pacientes e o baño estuvera fora. Tú non podes salir sin quitar todo, tens que quitar todo e volver a poñelo un novo. Entón, claro, estos son limitados, non temos cantidades industriales. Entón, é un pouquiño, quixen volver a traer para que vexades un pouco como é. E agora, para quitar, quitarías os guantes primeiros, e se ti non tocaches nada con esos de debaixo, isto estaría limpio, co cual aproveitarías para desatarte. Vale, a bata, agora quitaríalas e deixarías que vaya para alante, e quitaríalas sempre tirando de dentro, para non tocar por dentro. E tiras, e os guantes se te van coa bata, non pasa nada. A bata estas son desbotables, levámolas a lavar, quitamos os guantes e en todo eso vas lavando as mans. E despois, se estás nun cubículo, se é cerrado, xa sales así e quitas o demais fora. Se estás en aberto, quitas xa todo. Entón, imagínate, ahora salerías do cubículo á unidade, entón xa quitarías o gorro sempre de atrás para adelante, que é o que está menos contaminado, sacarías as gafas, non? Mira, se isto está contaminado estarías manchando todo o pelo. Entón sacarías a goma desde atrás hacia adelante e deixarías caer o gorro igual e agora a mascarilla igual tamén, sempre hacia adelante, para que todo o que este contaminado vai hacia adelante. E listo.